Buenas tardes. Estamos na Comisión de Igualdade, Benestar e Emprego do 21 de marzo de 2019. Imos a dar comenzo á Comisión de Benestar anterior ao Pleno. En primeiro lugar, a acta anterior correspondente á ordinaria do día 14 de febreiro. Teñen algo que objetar? Eu igual que fixen onte, como non estive na anterior, vou máis ter. Por nada, moi ben. Pois moitas gracias. Os demais aprobámosla por unanimidade, entonces. Vale, moitas gracias. O segundo punto, modificación das bases reguladoras do programa Ben Ourense de cooperación económica coas entidades locais da provincia para o servicio de axuda no fogar básico para o exercicio 2019. Bueno, vou explicar un pouco isto. Nada, bueno, todos xa saben que o programa do SAF xa se aprobou en decembro do 2018, pero detectamos que algúns concellos da provincia pois que se quedaran fora porque, bueno, porque non tuveron tempo ou non sabemos moi ben por qué. A cuestión é que quedaran fora bastantes concellos, co cual decidimos ampliar 5 días máis o plazo para que se poidan presentar, posto que consideramos que é un programa moi necesario para todos os alcaldes e alcaldesas e os veciños da nosa provincia. Entonces, esa modificación contempla, por un lado, ampliar o plazo de 5 días e, por outro lado, se fijan en beneficiarios, pois, ademais das persoas que veñen usando a axuda a domicilio, pois, aparte, temos unha mellora para que, cando os servicios persoas que teñan que ser beneficiarios de dependencia e que os servicios sociais consideren que son poucas horas as que teñen reconocidas como dependencia e ao mellor que necesiten máis horas, pois, eso tamén se pode imputar a esta subvención. Vale? E despois, bueno, tamén, lógicamente, igual que varía o plazo de petición, da adhesión, máis ben, pois tamén varía o plazo de justificación, que pasa a ser 1 de xuño. Vale? Non sei se teñen algunha pregunta con respecto a isto. Non? Votamos entonces? Sí. Unha pregunta e unha consideración. Eran moitos os concellos que quedaron sin, solo por curiosidade, que quedaron sin adherirse? Non lle sei dicir exactamente, pero ao mellor unhos 5 ou 6. Con alguna comunidade incluída tamén. E a consideración é que me parece interesante que se amplíe precisamente para aqueles casos que as horas para dependentes a veces chegan, pero casi sempre non chegan, e que se a través do servicio básico se poida ampliar para eses casos que as traballadoras sociales, digo traballadores porque maioritariamente son mulleres, pero e as familias, me parece interesante que se poida abrir a este suposto. Previo informe da traballadora ou traballador social, sempre que sea necesario, pode imputable a esta subvención, vale? Moitas gracias. Votamos entonces. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. Vale, o segundo punto, moción de democracia orensana relativa á creación de centros de noite para maiores no medio rural da provincia. Ten a palabra don Armando Gea. Gracias, Presidencia. Bueno, é de todos vostedes coñecido que a nosa provincia ten un problema demográfico que trae como consecuencia, entre outras moitas, pois o envellecemento da poboación e que haxa moitísimas persoas maiores no rural e tamén na capitalidade da provincia que precisen cada vez máis atención, son cada vez máis dependentes. Xa sabemos que nas últimas décadas se teñen posto en marcha moitísimas medidas, hai residencias, hai centros de día, e entre as múltiples necesidades que estimamos que poden ir facendo falta cada vez máis, está esta que pedimos na moción. Xa está incluso prevista en algún momento na legislación e tamén xa hai outras experiencias piloto noutros países ou en outras provincias, pero, bueno, unha cousa é que estén escritas no papel e outra cousa é, como suele dicirse, do dito ao feito hai un treito, non? Entonces, o que pretendemos é que se poña en marcha, tal como di a proposta, que a Diputación de Ourense inste a Xunta de Galicia que realice un estudio para a implantación e posta en funcionamento dos centros de noite para maiores. Estes centros de noite terían a súa razón de ser en que moitas persoas maiores poderían seguir estando nas súas casas, facendo as súas labores habituais, coidando das súas galiñas e das súas hortas,
nos casos en que pudera ser así, e pola noite, moitas delas poderían estar nestes centros onde poderían ser atendidos, darlle a medicación, atendelos, etc. Hasta que non tuveran o mellor máis remedio que definitivamente ir a un centro onde estuveran ingresados as 24 horas do día, pero bueno, así como hai centros de día, resolven moitas situacións de moitas familias, noutras familias e noutras situacións o que se precisarían serían estes centros onde atender as persoas de noite. Como xa estou seguro de que leron a moción, pois non vou dicir nada máis, esperamos que a voten a favor. Gracias. Alguna consideración por parte de algún grupo? Non. Votamos entonces votos a favor, votos en contra, abstencións. Moitas gracias. Cuarto punto, moción do Grupo Socialista sobre o éxodo das mulleres do rural ourensán. Ten a palabra. Moitas gracias, Presidenta. Moi boas tardes a todos e todas. Vou a dar lectura ás propostas de acordo, porque todos e todas creo que xa coñecemos o que son a exposición de motivos que traemos nesta moción. Que a Diputación de Ourense diseñe, desenvolve e aplique un plan provincial de loita contra o uso das mulleres rurais, que incluya un programa de cooperación cos concellos rurais da provincia, ao que se podan adherir, co fin de recibir axudas a través de convocatorias públicas para dotar de servicios, infraestructuras e programas específicos que fomenten a inclusión das mulleres nos seus territorios. Que a Diputación de Ourense exixa da Xunta de Galicia o desenvolvemento dun plan de acción específico acordado para os concellos rurais da provincia, que introduzan medidas correctoras e incentivos transversais en todas as políticas públicas destinadas ao medio rural, para favorecer e garantir a inclusión das mulleres con medidas concretas, como por exemplo poderían ser axudas ás empresas e entidades para a contratación de mulleres, para os proxectos de emprendemento nestes territorios, complemento retributivo persoal das administracións e servicios públicos que residan neses territorios, garantir en todos estes concellos casas niño, así como primar a implantación adaptada a estes territorios de servicio de atención ás persoas dependentes, residencia de maiores, centrodías e retribución de persoas que as atendas, favorecendo o emprego feminino. Modificar os requisitos de número de habitantes para estes concellos para manter centros de educación infantil, centros e servicios sanitarios e outros servicios públicos. Ademais desto, outras medidas correctoras nas mesas de traballo que se ten que constituir. Moitas grazas. ¿Alguna intervención por parte de los grupos? No, votamos entonces. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Reserva? Bueno, muchas gracias. Quinto punto, moción de urgencia. Temos unha moción de urgencia que se trata do Plan Ben Ourense Infancia para o 2019. En primer lugar, votamos a urgencia. Sí, señor secretario, vale. Votos a favor da urgencia. Moi ben, moitas gracias. Entonces paso a explicarles un pouco, bueno, como xa todos conocen o Plan de Cooperación de Ben Ourense Infancia. Ao punto, bueno, isto é un plan que, como ben saben, para aqueles concellos de menos de 5.000 habitantes que contan con un punto de atención á infancia para cuidado de nenos e nenas de entre 3 meses e 3 anos e para favorecer a conciliación laboral e personal. Estas bases xa se aprobaron o 22 de febreiro de 2019 por parte da Presidencia, estuveron expostas sin ningún tipo de alegación, entón veñen a esta comisión e posteriormente pasarán ao pleno. Bueno, ninguna novedad con respecto, ou casi ninguna novedad con respecto a anos pasados, simplemente que se inclueu no tocante digamos, os ingresos que lle corresponden a cada concello, a perspectiva de reto demográfico que estamos incluindo en casi todas las órdenes de subvención deste último ano, non? Entonces, esta perspectiva de reto demográfico leva implícito pois que todos os concellos se agrupen, digamos, en grados. Xa lle expliquei, si queremos vou explicar, pero bueno, así algo latoso, de grados que vai do grado 0 ao grado 3, grado 0, grado 1, grado 2 e grado 3, dependendo dunhos factores que teñen que ver ca demografía, por exemplo, densidade demográfica, tasa de natalidade, tasa de mortalidade, bueno, que máis? Bueno, unha serie de factores que teñen por aí, vamos a ver, concellos de que teñan máis de 10.000 habitantes, concellos de menos de 10.000 habitantes, vale? En base a todo eso salen
os concellos etiquetámoslos, digamos, con un grado, e ese grado vai ligado a un coeficiente de ponderación, que no grado de, o sea, no caso de que sean concellos de grado 0, grado 1, como son os menos, digamos, os máis beneficiados a nivel de zonas rurales, etc., pois teñen un coeficiente dun 1%, dun 1, concellos que teñan un 2% teñen un coeficiente de ponderación dun 1,25 e concellos que teñan un grado 3 teñen un coeficiente de ponderación de 1,5. Eso teñen un anexo 2 ao final de toda a documentación. Bueno, ten un orzamento de 125.000 euros, e se queren algunha pregunta, se teñen algunha dúda con respecto a isto. Non? Sí? Sí. Eu as miradas por encima do anexo, pedía que se revisase, porque igual estou equivocado eu, pero vexo aquí que Boborás ten grado 3, creo que ten máis de 1000 habitantes. Polo tanto, non O que pasa é que non solamente son os habitantes, senón que é un conjunto de, mira, por exemplo, fíjate, claro, o sea, claro, exactamente, o sea, imagínate, os habitantes e o mellor que perder a población nos 10 últimos anos, ou que teña unha tasa de natalidade, pois, tal, daste conta? Si, non, vexo, pero... Mira, antes do anexo 2, aí hai o grado 3, concellos de menos de 1000 habitantes, cunha perda de población na última década maior ao 20%. Queres decir que xa está concellos que é de máis de 1000 habitantes, non? Claro, Eso é o que queres decir. Porque eu vexo que no grado 3 todos coinciden nunha cousa, que todos teñen menos de 1000 habitantes. Sí, efectivamente. Aparte de cumplir, digo, ao mellor hai outro criterio e tal, pero en todo caso chama un pouco a atención. Eu a min pareceme, non o sei, non sei como isto. Habitantes ten seguro. Sí, por eso ao mellor non sei se habría que revisar entonces isto. Sí, hai que revisar. Sí. Digo, antes de publicar, como ainda se está en tempo de... Sí, pois temos que revisarlo porque efectivamente, porque aparte para un concello de menos de 1000 habitantes, sí. Bueno, en todo caso, damoslle unha volta. Vale, moitas gracias. Como procedemos en todo caso? Sí, no, en principio votamos así. Votamos así, exactamente, se hai que facer unha corrección, se leva ao pleno, exactamente. Vale, entonces votos a favor? Vale, votos en contra? Abstencións? Moi ben, moitas gracias. Vale, entonces ahora rogos e preguntas. Si me permiten, nada, informarlles, antes de que empecemos con rogos e preguntas, que o viernes pasado tamén se aprobou as bases para as entidades sen ánimo de lucro, vale? Que, como saben, son 3 proxectos: emergencia social, proxectos para determinados colectivos e proxectos que teñan proxectos de reto demográfico, vale? Estas as bases son exactamente igual que as do ano pasado, salvo que se incluyen no apartado 3, que son proxectos de reto demográfico, inclúyese tamén outra vez a perspectiva de reto demográfico, tendo en conta que aquelas entidades que desenvolvan proxectos en pueblos, digamos, ou en núcleos máis pequenos, pois van a ter maior subvención que os que o desarrollen en núcleos con máis población. Salvo eso, o demais, pois, prácticamente. E, bueno, ahora xa pasamos entonces ao turno de rogas e preguntas, que me parece, Susana, que lle contestaron algunhas preguntas das que fixo en comisión a usted e Adolfo, non? Ao margen desto, traigolle outras tamén por escrito. Sí, que sí, ahora mismo. Non sei se teñen algo máis que... Sí, hai unha moción de SACSE, pasa que non sei do sindicato de enfermería, non sei se lles fixeron chegar os grupos. Sí, como grupo, remitíos a todos os grupos, se remitíos a todos os grupos. Queres saber como vai ser tratada ese tipo de... En principio, o escrito que presenta o sindicato vai dirixido aos grupos por si consideran plantexar unha moción ao pleno. Ningún grupo plantexou a moción por ahora. Podese tratar na xunta de voceiros. De voceiros, por si é conxunto. Exacto. Unha declaración ou tal. Vale, mira, nada, pasarvos a vos, o Grupo Socialista tal, e me parece que tamén o pide o bloque, pasalle por favor ali a Ramiro. Alguna pregunta máis? Sí.
Entonces, damos por rematada a comisión. Moitas gracias.